Ola, moi boas noites. Mañá celébrase a festividade do Pilar e o Día da Hispanidade. Un 12 de outubro de 1492, o almirante Cristóbal Colón, ao fronte da súa tripulación, descubría hai xa máis de 500 anos as terras americanas. Pasaron xa 5 séculos e non é necesario destacar os vencellos históricos de Galicia coa illa de Cuba, que son sobradamente coñecidos por todos nós. Ata os propios ditos populares recollen referencias ao masivo éxodo de galegos cara aquela terra, producido sobre todo a finais do século XIX e principios do XX, e que incluíu tamén a moitísimos ponteses. E dícese en linguaxe coloquial: quen non teña unha avoa en Cuba que erga o dedo. Responsables municipais tramitan xa un irmanamento co municipio habaneiro de Arroio Naranjo, nun afán de estreitar lazos de amizade entre ambos povos e de conservar e perpetuar a historia que xa de por sí mantén unidas a ambas culturas. Na seguinte reportaxe trasladaremos só parte dunha historia extraordinariamente intensa, máis alá dos envites da xeopolítica mundial, e admiraremos na capital, na Habana, considerada unha das cidades máis antigas do Novo Mundo, fundada en 1514, algunhas das súas máis preciadas xoias, xunto ao clima e a fértil terra, os monumentos da Habana Bella, declarada pola UNESCO Patrimonio Nacional da Humanidade en 1982. Trátase dun conxunto colonial de singular beleza que está sendo restaurado. Cuba, caribeña e latina, pero por riba de todo fermosa. Hoxe, día previo ao descubrimento, viaxaremos das Pontes a Cuba cruzando o charco. Agardamos que lles guste. Boas noites.
É a terra máis fermosa que ollos humanos viron. Así se referiu a ela o descubridor no seu caderno de navegación logo de ter arribado ás súas costas. A chave do Golfo, a perla das Antillas, de calquera destas louvanzas poderíamos botar man para referirnos ao longuísimo Caimán Verde, como tamén se lle coñece, de 1250 km de longitude que é a illa de Cuba. Hai xa unha tempada que se fala de irmanarse cunha vila daquel país caribeño. Membros do actual corpo diplomático cubano visitaron xa en varias ocasións o noso concello e iniciáronse as primeiras conversas co goberno municipal que van rematar nun futuro inmediato na sinatura do documento a través do que As Pontes e Arroyo Naranjo, municipio da cidade da Habana, estreitarán lazos de amizade despois de ter pasados 5 séculos daquela data histórica de 1492 na que Cristóbal Colón e a súa tripulación quedaran seducidos irremediablemente por aquela terra e as xentes que a habitaban. Continuando na historia, corrían tempos difíciles en Galicia nas primeiras décadas do século XX, unha época marcada pola penuria e o traballo. A pequena vila das Pontes subsistía a duras penas da agricultura e da gandería que a poboación conseguía sacar adiante a forza de moito tesón e sacrificio, xa que ata o clima de entón era máis severo que o de agora. Traballábase de sol a sol e a maior parte dos rapaces deixaban cedo a escola para axudar nas casas, e na maioría das familias o produto dese traballo non era dabondo para levar o que é por dereito unha vida digna. Así se foron xestando os principios da emigración de ponteses cara a América e moitos deles terían como destino entre os anos 1900 e 1930 a illa de Cuba. Hoxe en día fálase dunha débeda histórica con aquela terra que acolleu a tantos e tantos galegos, cataláns, extremeños, andaluces, asturianos, inxentes expedicións que chegaban á illa na busca do que semellaba un soño e que en tantas ocasións se transformaría nunha realidade. Hai unha débeda real con aquel país e cos nosos emigrantes ponteses, pero tamén con aquelas xentes do outro lado que souperon acoller e incorporar nas súas propias vidas os que chegaban mozos, casenenos, coa lembranza, a morriña e as vaguas acumuladas durante días de travesía. Contaxiados do optimismo e da amabilidade do país e prendados, como no seu día quedou o descubridor, da fértil terra e do cálido clima, moi cedo os emigrantes chegarían a sentir que estaban na súa propia terra. Alí casaron moitos deles e alí reposan xa para sempre moitos dos nosos veciños que nunca retornarían ao terruño, ao ter fundadas na súa meirande parte familias de galegos e cubanos na Habana. Honrar honra, dixo José Martí, e das entranas da terra de Cuba saíron os cartos que traerían de volta a mensaxe daquel fillo habaneiro que non esquecía a nai da súa carne, nin a nai de nais, a terra, a Galicia, ás Pontes. Os cubanos levan consigo no sangue o ritmo alegre do son criollo e das tremerosas danzas africanas. Cabe sinalar a importante influencia africana na illa debido á introducción a grande escala. Fálase do orde dos 500.000 esclavos procedentes deste continente que foron empregados nos labores agrícolas e mineiros. A poboación aborixe, numerosa na época do descubrimento, extinguiríase trala chegada dos conquistadores que lles foron transmitindo enfermidades alleas e que pouco a pouco os foron dezmando.
A poboación branca, debido ao forte movimento inmigratorio, sobre todo procedente de Europa, está cifrada hoxe nun 70% e a finais do século XIX e principios do XX experimentou un considerable aumento. O tempo pasa lentamente en Cuba. O sol caribeño e a ausencia de fronteiras terrestres fan que os cubanos vivan á marxe do axetreo e do frenesí do continente e fai que semelle que o tempo se torna perezoso en Cuba. Castigada en séculos pasados por continuos ataques piratas, as principais cidades da illa deberon ser fortificadas e algunha delas ata amurallada. Da existencia de murallas dan fe os seus restos ruinosos na capital e consérvanse en pé as fortalezas conocidas como La Cabaña, La Punta e el Castillo del Morro. Para o viaxeiro que chega procedente de Europa e concretamente dende Galicia, pisar a Habana é como reencontrarse cunha filla lonxana. Todo un abano de sentimentos agólpase no interior do visitante que se deixa invadir pola intensa e cegadora luz do cálido sol e axiña descubre os tesouros arquitectónicos, a embriagadora diversidade da súa natureza e a enigmática seducción das súas vilas, con nomes algo complicados para os forasteiros, pero que teñen doces e cantarinas voces aborixes, como o acento dos propios cubanos. Bucaranao, Guanabo, Mayagigua, Camagüey. Cuba posúe uns 7.000 kilómetros de costas con fermosas praias de area dourada e tan fina como fariña, con tibias augas cristalinas dunha intensa cor turquesa. Na capital, os vestixios coloniais perpetúanse no señorío dos emblemáticos edificios da Habana Vieja. A metrópole conta con anchas avenidas nas que destacan multitude de rañaceos e un sinnúmero de áreas verdes, parques e prazas, entre as que destaca a impactante polo desmesurado das súas dimensións Plaza de la Revolución. Nada pasa desapercibido para o visitante que se siente absorto e sorprendido ante tanto contraste de razas e sentimentos. Un pobo orgulloso e expresivo, con sangue de conquistadores que vive en armonía de culturas. En Cuba fai sempre bo tempo. A illa goza do célebre clima tropical caluroso, uns 25 grados de temperatura media anual e soleado, 330 días de sol. Nembargantes preserva algunhas diferencias relacionadas coa temperatura e a humidade. A illa posúe só 2 estacións no ano, unha seca que vai de novembro a abril e outra húmida e máis calurosa de maio a setembro. O frío invernal é moi relativo, con 21 grados no mes de xaneiro, que é o máis frío. Son típicas as fortísimas treboadas, ali chámanlles chaparrones, e caen gotas de chuvia de tal grosor e abundancia que semella que a terra ferve e bota fume, desprendendo un intenso cheiro a terra mollada. En 15 minutos escampa e a luz adquire máis intensidade que nunca.
expresivos, abertos e relaxados. Así son os cubanos. Hai que engadirlles tamén esos rasgos de humor característicos, o espírito de réplica e a escaseza de retranca, cualidades que os fan tamén moi directos. Súmense a hospitalidade e unha necesidade imperiosa de comunicarse e poderá imaginarse como é a acollida naquel país. Ante todo, o sorriso e a necesidade de abrirse aos demais, cualidades que fixeron que os nosos ponteses en Cuba quedasen prendados, enamorados daquela terra e que aínda despois de teren moitos deles retornado, non puidesen esquecer as conversacións fáciles, os contactos rápidos e a vida social que alí se acostuma facer cara ao exterior. A Habana é considerada unha das cidades máis antigas do Novo Mundo. Fundada o 15 de xullo de 1514, a súa ubicación foi modificada en varias ocasións. O 25 de xullo de 1519 elexiuse o seu emprazamento actual. Á sombra dunha alta ceiba que marcaba o centro da vila, celebrouse a misa da fundación. Dos anos da dominación española datan importantes obras de construcción na capital: alcantarillado, alumeado, pavimentación das rúas, construcción de avenidas e mansións particulares e tamén de numerosos edificios públicos. En 1863, ante a expansión da cidade, fíxose necesario derrubar as murallas que a rodeaban e foi nesta época cando os habaneiros deron aos barrios antigamente protexidos o nome de Habana Vieja. Deste xeito, os edificios desta parte da cidade que durante 4 séculos foran o centro económico, político e cultural do país, irían perdendo pouco a pouco a súa importancia progresivamente e os vellos pazos víronse condeados ao abandono ou transformados en almacéns. A Habana Vieja, situada á entrada da bahía, é o barrio que se corresponde coa antiga vila de San Cristóbal de la Habana. Núcleo primitivo da cidade, foi declarada Patrimonio da Humanidade pola UNESCO en 1982. É un conxunto colonial dunha extraordinaria riqueza e está sendo restaurado. Os seus rueiros empedrados, prazas, igrexas, monumentos, pazos, balcóns, patios, ferros forxados, escaleiras labradas, así como os nomes das súas rúas e a escasa presencia de vehículos axudan ao visitante a mergullirse na atmósfera do pasado. A Praza de Armas é a máis antiga da cidade. Data do século XV. En ela levaban a cabo exercicios militares as tropas coloniais. No século XVI convertiuse no verdadeiro centro da vila, acollendo as festas e os actos máis importantes, aos que asistía desde o seu balcón o capitán xeral da illa. Tras a independencia caeu nun estado de abandono e en 1935 devolveuselle o seu carácter orixinal e algúns anos antes da Revolución as autoridades militares sustituíron a antiga estatua do rei Fernando VII pola de Carlos Manuel de Céspedes. A Praza de Armas, que está situada a 50 metros do peirao da Habana, atópase rodeada de monumentos.
Na parte oeste da praza érguese o Palacio Municipal, que foi construído en 1776 por iniciativa do Marqués de la Torre, gobernador de Cuba, baixo dirección dos mellores arquitectos da cidade, o coronel Antonio de Trevejos y Zaldívar e Pedro Medina, e constitúe un dos exemplos máis significativos da arquitectura barroca de La Habana. Nun principio foi a Casa de Gobierno para converterse logo no Pazo dos Capitanes Generales e posteriormente no Pazo da Presidencia de la República trala proclamación desta en 1902. No seu magnífico patio pode contemplarse unha estatua de Cristóbal Colón que data de 1862, obra do escultor italiano Gucciari. O Pazo del Segundo Cabo, o do Conde Santoveria e o do Marqués de Justiz de Santa Ana son algúns dos pazos que tamén podemos atopar nos arredores da Praza de Armas, pero ímonos deter na Praza da Catedral, situado ao oeste desta e a moi pouca distancia, e que é sin dúbida a máis fermosa da cidade e unha das manifestacións máis acertadas da arquitectura colonial de Hispanoamérica. En tempos, tamén chamada Praza do Pantano, foi restaurada en varias ocasións e tamén se atopa rodeada por numerosos pazos. A catedral é o monumento máis importante neste espacio, aínda que se descoñece o nome do arquitecto que a deseñou, pero pénsase que foron os xesuítas os que trazaron os planos. Cunha base cuadrilátera, a catedral comprende 3 naves e 8 capelas laterais. Destaca a sobriedade da fachada chamada Toscana, que está flanqueada por 2 torres. Ata a independencia da illa acolleu na nave central un monumento funerario adicado a Cristóbal Colón. As súas cinzas foron trasladadas a Santo Domingo e posteriormente á Catedral de Sevilla. Son dignas de admirar as esculturas e os traballos de orfebrería do altar maior e do tabernáculo debidos á man do artista italiano Bianchini, así como os cadros de Jean-Baptiste Bernay. Detrás do altar hai 3 frescos do pintor italiano Giuseppe Perovani. O oficio dominical celébrase regularmente na catedral. Bueno, gentiles amigos, esta guaracha lleva por título ¿Qué lío, compadre Andrés? La estrené en la bodeguita hace como 7 meses. A todas las delegaciones que llegan allí les gusta, así que yo creo que a ustedes les gustará también. Óiganla. Maldita sea la perra del compa y parra, que por mandarlo a la porra, ayer me mordió su perra, y por morderme su perra, a la corte lo llevé, y qué lío con la perra, con Parra y el señor juez. Pero qué lío, pero qué lío, ajá, qué lío, compañía Andrés, pero qué lío, con la perra de Parra y el juez. Cabela. En el juicio el juez llamaba a Parra constantemente y Parra estaba presente y al juez no le contestaba, y como no contestaba a la porra lo mandó y Parra soltó la perra. A escasos metros da praza da catedral atópase la bodeguita del medio, onde soía acudir o novelista Ernest Hemingway.
Foi fundada en 1942 e é un lugar cheo de recordos coas súas paredes cargadas de fotografías e adicatorias coñecidas e anónimas. Ay, compay, que ye, porque la gente reía, en eso se para el juez, y oigan bien lo que decía. 30 días para la perra, y a Parra le echó 100 días, y a todo el que allí reía, 6 meses para la porra. Pero qué lío, Ya vi. qué lío, compay Andrés, pero qué lío, Anda. con la perra de Parra y el juez. El Floriditas, situado en torno ao Parque Central, é outro local de fama internacional e templo mundial do daiquiri, o rei dos cócteles caribeños, ao mesmo tempo que é un dos mellores restaurantes especializados en mariscos e onde tamén soía acudir o novelista e premio Nobel norteamericano. No interior hai fotos e un busto como memoria e tributo ao seu máis afamado cliente de todos os tempos e que residiu na Habana durante 22 anos. Lo mandaré a fusilar, aunque a la perra y a Parra allá por un platanar. Pero qué lío, Ajá. qué lío, compay Andrés, pero qué lío, con la perra de Parra y el juez. Y ahora el que quiera cantar, cantar este trabalengua. Y ahora el que quiera cantar, cantar este trabalengua. Si se le enreda la lengua. Outra praza cercana á da Catedral é a Praza da Fraternidade Americana. Ali érguese unha ceiba ao pé da que hai depositada terra de todos os países de América. Nestas inmediacións sitúase tamén a Fonte de la Vida, obra do escultor italiano Gianghini. Ao pé desta fonte esténdese unha longa avenida que descende ata o mar, rebautizada como Paseo de Martí, antigamente Paseo del Prado. É, sen dúbida, un dos máis fermosos paseos de La Habana. Era a avenida aristocrática por excelencia, bordeada por magníficas mansións. Baixando polo Prado, chegamos ao Capitolio, copia do de Washington, e inaugurado en 1929. Ata o triunfo da Revolución Cubana foi a sede da Cámara de Representantes e do Senado. As dúas estatuas de bronce, situadas a ambos lados do pórtico, no alto da escalinata, representan a virtude tutelar do pobo e o progreso da actividade humana. Baixo a cúpula, de 94 metros de altura, atópase a maior estatua cuberta do mundo, de 11 metros e medio, que simboliza a República. Y yo que no tengo perra, porque fui el acusador. O Capitolio alberga na actualidade o Museo de Ciencias Naturais e a Academia de Ciencias de Cuba. No lado oeste do Prado, entre o Boulevard de San Rafael e a Rúa de San José, está o antigo Centro Galego, un edificio do século XIX de estilo ecléctico, con influencias neoclásicas que alberga na actualidade o Liceo da Habana Vieja e o Gran Teatro García Lorca. A planta baixa está ocupada polo Ballet Nacional de Cuba, o Teatro Lírico Nacional e a Ópera Nacional, que foi inaugurada en 1837 co nome de Gran Teatro de Tacón, na honra do gobernador que a fixo construir. Longa é a historia deste teatro, no que a sala principal quedou sen grandes transformacións dentro da enorme estructura do edificio da antiga Sociedade Centro Gallego, inaugurado en 1915. Decididos a facer valer a súa presencia no país, os numerosos fillos de Galicia radicados en Cuba adquiriron en 1906 a bella sala de teatro con todas as dependencias anexas e edificios veciños para erguer no lugar privilexiado pola súa ubicación o seu pazo social.
Fundada dende 1879, a comunidade galega da Habana era unha das máis numerosas, antigas e mellor dotadas económicamente entre as sociedades españolas organizadas na illa. Un feito que tiña que quedar ben expresado na sede que acordaron erguer. Sen dúbida, o máis chamativo desta antiga sede da Sociedade do Centro Galego é a fachada neobarroca do inmoble. O seu autor, o belga Paul Belot, participou tamén no proxecto do Pazo Presidencial e foi quen finalmente se fixo co proxecto. Anteriores propostas foran rexeitadas con argumentos que facían alusión ao incumprimento das rigurosas exixencias do severo regulamento urbano, que debía cumprir ao detalle os recios criterios dende que a demolición da muralla por terra comezou a abrir tan bons terreos na zona, convertidos ao momento en foco de atención para os especuladores e firmas constructoras, dada a súa privilexiada situación. As fachadas do centro galego lucen espléndidas polos 4 costados do edificio, destacándose no lado que dá ao Paseo do Prado, sobre as súas 2 portas principais, os 4 conxuntos escultóricos en mármore primorosamente realizados polo escultor Giuseppe Moretti. Nembargates, en xeral, o exterior do actual Gran Teatro da Habana, sede permanente do Ballet Nacional de Cuba e doutras importantes institucións culturais, é un concerto de arcos, balcóns, balaustradas, columnas e pilastras onde queira que se pose a vista, dando á pedra conchilera que o recubre unha vida e movimento que fan pensar na súa nobleza, sendo de gran gracia as glorias aladas que sobre 3 das 4 esquinas do edificio rematan as torres. A cuarta non chegou a encargarse e nin siquera foi construída a torre esquineira. Por falla de cartos quedou desprovista deste fermoso ornamento a parte menos visible do pazo pola esquina de San Rafael e Consulado, co compromiso de que posteriormente e cando se conseguise máis presuposto se remataría este detalle. Pero a vida non brindou esta posibilidade e quizáis xa para sempre quedou como hoxe a podemos contemplar. Nunhas pequenas dependencias do centro galego e pasados case 90 anos desde a súa fundación, subsiste aínda a sede dos naturales de Puentes de García Rodríguez en Cuba. Producto da nostalgia e da morriña dos emigrantes, fundáronse no país unha serie de sociedades privadas onde os galegos de moitos concellos tiñan un punto de encontro para festexar e intercambiar opinións, tanto da marcha da súa estancia en Cuba como dos acontecementos da lonxana Galicia. Ao mesmo tempo, estas institucións reportaban aos seus asociados unha serie de avantaxes sociais na illa. Tras os sucesos históricos cubanos, a Sociedade de Naturais das Pontes estivo a piques de desaparecer. En un intre en cuestión, os socios deberon entregar os locais que ocupaban no centro galego ás autoridades cubanas. Barallouse entón a posibilidade de efectuar unha fusión entre a Sociedade Pontesa e a da Agolada que impedise a súa desaparición. Manuel Vázquez Mejuto, secretario da Sociedade Agolada, recapitula nas orixes da fundación da Sociedade de Naturales de Puentes en Cuba e refírese tamén a algunhas das obras que se efectuaron no noso municipio baixo a tutelaxe desta institución. Esta sociedad fue fundada el 28 de enero de 1902 y 10 años después fue fundada la de Agolada el 10 de septiembre de 1922. Esta sociedad era una de las más prestigiosas porque sus afiliados tenían ese amor a aquella tierra que habían dejado y construyeron con sus esfuerzos y crearon allá, en aquella comarca, escuelas, realizaron obras donde incluso modificaron y remodelaron el cementerio local y muchas obras más de las escuelas que ellos fundaron allí en algunas parroquias de aquel lugar.
A sociedade da Agolada está integrada por galegos do sur de Pontevedra, da comarca do Deza, e ten características semellantes á das Pontes. Coa fusión no ano 1987, as dúas institucións resultaron fortalecidas, xa que, como sinalamos anteriormente, se chegou a temer pola súa desaparición. Os seus fundadores, por distintos motivos, foron marchando e pouco a pouco caeu no abandono. Manuel Vázquez comenta os obxectivos da actual sociedade. Se fusionó con nosotros el día 16 de agosto de 1986. A partir de aquello, tomó nuevos bríos. Hemos tratado de mantener nuestras tradiciones, nuestras costumbres, nos reunimos mensualmente unas veces o cada 2 meses para tratar nuestros asuntos y tener las mejores relaciones, tanto con el Concejo de Aspontes como con el Concejo de Agolada. Que está hablando en 1993, en un viaje que dio a Galicia, tuvo la satisfacción de haber estado en Aspontes pasando un día muy magnífico allí, entre las autoridades de aquel entonces, y explicarle todo lo que era esta sociedad y cómo se había fundado y todas aquellas cosas. Cuando aquello, el señor Rocco, Enrique Rocco, Rivera, ¿no? Rivera, era el historiador de allí del ayuntamiento. Tomaron nota de eso. Estaba también Manolo, que es el que es ahora, y entonces y entonces allí se tomaron todos aquellos datos para hacer un día magnífico allí, en compañía de un primo que me llevó desde Pontevedra. Foi decisiva a mediación dos membros da Agolada na continuidade da sociedade pontesa. Actualmente, a iniciativa dos socios da Agolada, nunha pequena vitrina consérvanse moitos dos recordos e documentos pertencentes aos ponteses. Nembargantes, a permanencia no local do Centro Galego mantense non sen certa oposición por parte das autoridades cubanas. Por iniciativa de la Agolada, mantuvo y mantiene esta vitrina y su nombre aquí, como un hecho histórico, a pesar de que está mal decirlo, pero algunos de los que estaban aquí queríamos que ya esto no existía, que quitáramos esto, y nosotros no nos quitamos. No tiene vigencia, pero tiene vigencia histórica, que es lo principal. Y entonces por eso ustedes pueden venir hoy y ver una vitrina de Puentes de García Rodríguez, igualmente que la que tiene Agolada. Gracias tamén ás axudas aportadas polo Concello das Pontes e outras administracións, mantense en bo estado o Panteón das Pontes, que foi inaugurado no cemiterio de Colón en 1938. Os cartos recibidos foron empregados no equipamento e arranxo do monumento, que co paso dos anos acusaba as inclemencias do tempo. Anteriormente recibimos una ayuda a través del programa 18 que la Ordenación de las Migraciones del Gobierno Central Español ubica para las entidades de equipamiento y de reparación de sus instalaciones, y nos dio una ayuda de $366 que dedicamos a terminar el trabajo que se había comenzado con la ayuda que había aportado del Ayuntamiento de Las Pontes. Sí, porque en ese momento que no se había podido terminar todo. Además, el tiempo y la inclemencia del tiempo en este país es muy fuerte y constantemente hay que estar reparando el panteón. Cuando no son los nichos, es la pintura, cuando no es los herrajes. Y hoy por hoy lo tenemos todo arregladito, pero gracias a este tipo de ayudas es que hemos podido mantenerlo. Las reuniones que tiene la Junta nuestra, y cada vez que se nos presenta alguna oportunidad de lograr alguna pequeña donación de este tipo, tratamos de buscarla para que se siga manteniendo esto y no se pierda.
Os socios actuais continúan a traballar na busca de axudas económicas que lles permitan rescatar algunhas das actividades sociais que se desenvolvían antano. Nos últimos meses proxectan unha festa conxunta cos compoñentes da Agolada. Os 225 socios poderían xuntarse nunha romería típicamente galega nos xardíns da Tropical. Hai 40 anos que a sociedade non organiza este tradicional evento. Que aunque nosotros en el 70 aniversario de la sociedad se hizo una fiesta grande, nosotros sí estaríamos interesados en dar una fiesta con los asociados de Agolada, que son azuleros de Puentes, que somos alrededor de 225, hacerlo en los jardines de la Tropical, como se hacían antiguamente, y muchos ponteses lo tienen que recordar. No hacerlo en un restaurante, sino hacerlo allí en los jardines. No habría dificultad ninguna para contactar a las agrupaciones artísticas, Rosalía de Castro o la Artística Gallega, que ellos siempre están dispuestos a apoyarnos. Así que haríamos una romería gallega al estilo como se hacían antes. Eso en este momento se puede hacer. Lo único que hace falta es una ayuda pequeña pero económica, más que nada económica, porque aquí ya todo se tiene que comprar en moneda convertible. Y eso es la ilusión de todos los que manejamos y dirigimos la sociedad. Volver a hacer una romería gallega que desde los años 60 no se hace en esta sociedad. A zona do reparto El Vedado constitúe o centro sociocultural por excelencia da Habana. Nos seus arredores teñen a súa sede as principais institucións artísticas da cidade, como algúns dos seus mellores museos e teatros, pero tamén as oficinas de importantes ministerios e incluso da dirección do país. Posúe unha alta concentración de hotéis, restaurantes, centros nocturnos, monumentos e outros atractivos turísticos, á vez que é unha zona céntrica, no intermedio dos desplazamentos aos diferentes puntos de interese da capital cubana. Porque tan contento estás, yo creo que es consecuencia de lo que en moda está. El bodeguero bailando va, en la bodega se baila así entre frijoles. Nesta zona atópase a Praza da Revolución, que ocupa 4 hectáreas e media, sitio das grandes concentracións políticas dos habaneiros en representación dos cubanos tralo triunfo da Revolución en 1959. O seu máis significativo expoñente é a torre piramidal toda de mármore gris da Illa da Xuventude ou Illa de Pinos, con 139 metros sobre o nivel do mar. Na súa base sobresae sentado, en actitude pensativa, o heroe nacional de Cuba, José Martí. Un elevador que cumpre un percorrido de 90 metros e despois uns 500 escalóns levan ao remate acristalado da grande agulla de planta estrelada onde se atopa o mellor mirador de toda a cidade. As súas galerías de observación garanten, en días sen brétemas, un alcance de 60 kilómetros á redonda. Preto da Praza da Revolución atópase a maior concentración estatutaria de Cuba e os seus mellores monumentos funerarios. Trátase do cemiterio de Colón, incrustado no medio da cidade e distribuído en torno a 2 avenidas cun punto de unión que dá lugar a unha perfecta cruz. O Camposanto é, pola súa concepción, unha pequena cidade de mármores, bronces, anxos, cruces e alegorías que serven para identificar a clase social dos mortos que nel reposan ou expresar o recoñecemento que mereceron do pobo, xa que aínda que a maioría das moradas mortuorias son case sempre produto do tributo familiar, poden selo tamén da contribución popular. A súa apertura data do ano 70 do século XIX e está avalado na súa totalidade por un extenso paredón perimetral.
Este camposanto un enorme museo de esculturas ao aire libre dunha beleza imponente que deixa verse dende o propio acceso principal de estilo románico que exhibe unha fermosa escultura de gran tamaño de José Vilalta de Saavedra, na que o artista representou virtudes teologais como a fe, a esperanza e a caridade. Entre os conxuntos funerarios de gran beleza e elegancia atopamos o Panteón dos Naturais das Pontes en Cuba. Inaugurado en 1938, acolleu nese mesmo ano o seu primeiro morador, que resultou ser un antigo presidente da asociación. As súas bóvedas custodiaron en todos estes anos os familiares e descendentes da sociedade pontesa na Habana. Nembargantes, nos últimos anos, tivo que experimentar algúns traballos de remodelación. Entre eles cabe destacar a disposición dun osario xeral onde foron depositados os restos dos falecidos con familiares sen localizar. Esta medida permitiu reparar uns 20 nichos que presentaban evidentes signos de deterioro. Foi unha tarefa moi laboriosa, xa que se realizou en condicións nada cómodas para os encargados da reparación. Desde os interiores da cripta dos Naturais das Pontes en Cuba, no cemiterio de Colón, o pontés José García Cabarcos, máis coñecido entre nós polo fillo de San Roque, o antigo porteiro do cine e actual vicepresidente da sociedade, explícanos en que consistiron estes traballos realizados gracias ás axudas enviadas dende a Xunta e o noso Concello. Que la primera reparación que se le pudo hacer en gran escala a este panteón fue por una ayuda que nos dio el Ayuntamiento de Puentes, donde con unas 300.000 pesetas más o menos y algunos aportes de otros parroquianos de Puentes, logramos hacer y arreglar todo esto que hoy por hoy podemos visitar todos y sentirnos orgullosos de que mantenemos el Panteón de Puentes casi como cuando fue inaugurado. Ahora, más recientemente, a través de la Xunta de Galicia, nos dieron también una pequeña aporte y hemos logrado otra vez reparar un poquito lo que es pintura, retocar aquellas cosas que se han retorchando. O sea que nuestro objetivo fundamental aquí es mantener este lugar tan sagrado y que tantos parroquianos de nosotros tuvieron que aportar y trabajar y a veces desprenderse de sus peculios personales para poder tener este lugar a donde todos tenemos que llegar en un momento para poder descansar. Por lo tanto, si les puedo decir a los parroquianos de Puentes que esto lo mantenemos con todo el orgullo y lo mantendremos siempre y lo mantendremos toda la vida que podamos hacerlo para que esto se siga manteniendo y los de Puentes que visiten este país puedan venir aquí y ver lo que logramos mantener a través de tantos años y con tantas dificultades y problemas que todos ustedes conocen. Hai que suliñar que a fusión da sociedade pontesa coa da Agolada non afecta aos enterramentos, xa que este panteón continúa albergando os socios e os seus familiares que falecen na illa e os pontevedreses teñen tamén propiedade neste camposanto. Na actualidade, os Naturais das Pontes suman uns 70 socios que pagan a razón de 50 centavos ao mes, unha cuota moi limitada para afrontar os gastos que ten que soportar o mantemento destas instalacións. Dos labores de vixianza na propiedade encárgase un vixiante contratado e tamén hai persoal que se ocupa da limpeza do lugar que se mantén en perfecto estado de conservación. Tan só pequenos detalles na ornamentación exterior provocan nos responsables unha certa desazón por ver colmadas as súas expectativas. No existe ningún interés de acumular dinero para nada, sino de mantener especialmente este lugar tan sagrado. Afuera tenemos la Virgen. La Virgen es una Virgen muy bonita, la Virgen del Carmen, la patrona de nosotros. Prácticamente dentro de un mes y medio será la patrona, pero por las incoherencias del tiempo perdió una cosa muy importante de esta Virgen, que es el escapulario. Pienso que en algún momento se puede hacer alguna gestión en Puentes, o bien con la iglesia, o bien con alguien, y lograr poner otra vez el escapulario de esta Virgen
que cuando fue inaugurada la tuvo, y la tuvo durante muchos años. Sería una de las cosas que le faltaría a este panteón de Puentes y a la Virgen, para que la Virgen estuviese completa. Esa é a sensación do visitante galego na Habana e de reencontro. Algo semellante ocorre á inversa. Na capital cubana reside dende a súa nenez Aurora Pita. Esta muller descendente de ponteses é unha das actrices míticas da televisión cubana. Aurora tivo ocasión de visitar As Pontes hai escasos anos e aínda lembra o sentimento e a satisfacción dos que foi protagonista ao pasear pola vila e visitar as tumbas dos seus familiares. Pero lo que recuerdo una cosa, y yo quiero decirles que fue una emoción tan grande. Yo le pedí a mi primo hermano, Alfredo Pita, que sí vive en el lugar, en Perlío, y mantiene hasta la casa donde yo nací, una casita de piedra. Me hizo un nudo en el corazón. Le dije, yo quiero ir a las tumbas de mis abuelos, de nuestros abuelos. Y nos fuimos a Puente, un día de los fieles difuntos. Aquello. El tiempo era como ahora aquí, así nublado, pero las cosas relucían. Estuve en las tumbas, recé por ellos, pero así todo sonreí, porque sentía que estaban vivos a través de mí, de mis hijos, de mi nieto ahora, y sentía que era unha continuidade, non? Aurora é filla de José María Pita, un pontés que emigrou moi xove a Cuba, onde casou cunha ourensá. A parella decidiu un bo día vir de vacacións a Galicia, pero estas prolongaríanse máis do previsto. Por motivos políticos, ao estalar a Guerra Civil, José María, a súa dona e a pequena Aurora, que entón tiña tan só 4 meses, deberon retornar a Habana. Desde o local da Sociedade das Pontes no centro galego, narra con emoción os días que pasou en Galicia e concretamente nas Pontes. Después llegué un miércoles y estaba el mercadillo y todas los tenderetes, como todo eso era nuevo, una cosa extraordinaria para mí. Y cuando llegué a la mercería o cedería, no sé cómo ustedes lo dicen, es donde se venden muchas encajes, cintas, hilos, y a mí me encanta tejer, estaba fascinada. Estaba una prima segunda mía y que la atiende porque su mamá vivía en Los Altos y las conocí. Al abrazarla yo estaba abrazando a una hermana de ella, que es, yo le decía, mi segunda mamá, puesto que fue la que ayudó a mi mamá a tener este papel. Esta galego-cubana reflexiona tamén sobre as consecuencias da emigración, que, segundo expresa, non sempre son negativas. O intercambio de culturas, manifesta emocionada, é enriquecedor para o ser humano. Cuántas corrientes de savia vivificadora subterránea hay en todas estas cosas. Porque hay una cosa muy linda, la emigración. Los que van, los que vienen, los que llegan aquí, se quedan prendidos a su tierra. Pero hay un momento en que eso mismo, hay como una reproducción. Y en este momento, por ejemplo, mi hijo mayor vive allá en Galicia. Así que, miren ustedes cuántas cosas para... Dime tú cuando te veas ahora la televisión. Gracias. Continuando con noso paseo polos principais encraves da capital, achegámonos ata a Universidade da Habana. Fundada en 1728 co nome de Universidade Real y Pontificia de San Jerónimo de la Habana, estivo ubicada inicialmente na confluenza das rúas Mercaderes e Obispo.
Na primeira década do século XX tomou o nome de Universidade de La Habana e foi trasladada aos novos edificios que aínda ocupa. Asombra a beleza da colosal obra conformada por distintos edificios executados entre 1906 e 1940. Na fachada principal destacan a Escola de Ciencias Comerciais e a de Ciencias, nambos flancos da escalinata que ascende ata o edificio do rectorado. Alma mater da Benvida. Símbolo da alta casa de estudios cubana é esta estatutaria muller sentada cos brazos abertos en sinal de benvida que luce magnánime e fermosa ante o portalón afrontonado do neoclásico edificio do rectorado, inspirando seguridade e confianza aos estudiantes. De gran parecido coa que preside a entrada á Universidade Norteamericana de Columbia, foi instalada na actual posición en 1927, algún tempo despois de que a rematara o autor, o checo Mario Korbel, en 1919. Nas inmediacións del Vedado está a rampa que ocupa un tramo de 5 mazás da Rúa 23 entre Malecón e L. Trátase do lugar preferido polos máis xoves para o esparcimento, pois nesta zona concéntrase unha grande cantidade de instalacións como bares, discotecas e clubes, sendo con toda seguridade o máis especial de todos os célebres sitios das inmediacións o Hotel Nacional, céntricamente situado en veciñanza con outros como o Capri, o Habana Libre ou o St. John's. Xunto á existencia de bons restaurantes contribúe a que la rampa sexa un importante encrave sociocomercial da cidade, contando ademais con oficinas de empresas, ministerios e representacións das principais liñas aéreas internacionais que operan na illa, entre elas Iberia. De todos os xeitos, esta é a zona moderna por excelencia da capital de Cuba, cos edificios máis altos e algúns importantes lugares de fama nacional, como por exemplo o Templo do Xelado coñecido como Copelia, unha xigantesca xeladería entre xardíns e árbores frondosas. La rampa xunto ao malecón son dous dos paseos preferidos polos habaneiros e turistas para mitigar a calor húmida do Caribe. O malecón é unha avenida marítima de 7 km de longitude situada entre a Fortaleza de la Punta e o Forte de Santa Dorotea e constitúe un dos principais símbolos da capital cubana máis aló das súas fronteiras. Foi construído entre a bahía e a desembocadura do río Almendares como rompeolas e unha zona intermedia entre a parte antiga e a moderna da cidade. As orixes desta construcción remóntanse aos inicios do século XIX, cando a poboación achegábase ao litoral escapando do sofocante calor da cidade amurallada. Nembargantes, ata o século XX non se remataría o primeiro tramo co que se tentaba facer fronte á forte oleaxe que en ocasións ameaza o litoral. Non é raro entre os meses de decembro e febreiro, cando azoutan os ventos do norte algo máis fríos e moito máis fortes, que salten as olas e teña que interrumpirse momentaneamente o tráfico neste vial, onde a pesares do deterioro producido polo salitre, as inclemencias do tempo e a falla de mantemento axeitado, hai unha cidade que sorría a vida, na que poden verse fermosos edificios ao longo de todo o percorrido. É xustamente pola parte de Centro Habana onde a famosa Avenida do Malecón ofrece a máis dinámica das súas perspectivas, con edificios de múltiples tendencias e estilos, algúns sobresaíntes con vastos portais e columnas interminables. Ao longo do malecón suben todas as rúas que sería necesario tomar para adentrarse na Habana comprendida entre a boca da entrada ao canal da Bahía e o anteriormente mentado curso fluvial. Numerosos autobuses, as chamadas guaguas polos cubanos, con aspecto destartalado, circulan pola capital as 24 horas do día.
É un xeito de transporte moi barato, 5 centavos, e relativamente eficaz, pero pouco adaptado para os turistas que non coñecen a cidade. Así que para os que non gusten da calor nin das esperas, o máis recomendable é o taxi. Os especiais para o turismo son máis doados de atopar que os locais, pero eso sí son máis caros. E como haberá que facer unha parada para comer, falemos un pouco da cociña tradicional cubana, unha mistura con secuencia do cruce entre a gastronomía española e as tradicións culinarias africanas. Unha cociña evidentemente próxima que se pode degustar nas Antillas e nas antigas colonias españolas do continente americano, rica en féculas, pero pouco picante. O elemento tradicional básico é o arroz con alubias vermellas ou mouras. A pataca, o ñame, o plátano e a malanga son tamén habituais. Se ben, a cociña tradicional comprende carnes desecadas e salgadas, a carne máis apreciada polos cubanos e que constitúe a maior parte dos banquetes festivos e a de porco asado ou fritido, pero tamén a vaca e o pito son incluírse nos menús. Posto que a maioría da pesca está destinada á exportación, os peixes e os mariscos, como as langostas e as gambas, están pouco representados na alimentación diaria dos cubanos, aínda que si se sirven nos restaurantes turísticos. Os postres tamén farán as ledicias dos amantes dos doces, ademais da rica variedade de froitas tropicais que se toman a miúdo como entrante, citaremos a mermelada de guayaba acompañada de queixo fresco, o arroz con leite, o boniatillo, unha especie de flan moi aromático con canela, o conquimol, semellante a noces de coco feito con xemas de ovo, vainilla e ron, e sen esquecer tampouco os xelados do célebre Copelia. Para rematar, un café cortiño, xa que os cubanos tómano sempre en pequenas doses, pero hai que engardir que é un café exquisito, moi oloroso e agradable ao paladar. E para rematar este comprimido periplo, xa que estamos a amosar tan só algúns dos principais encraves e monumentos, se se viaxa a Cuba hai que visitar tamén na capital as vellas fortalezas. Para achegarse, por exemplo, ata el Castillo del Morro, hai que retomar a Avenida do Peirao, onde comezamos a percorrer a parte bella, pero ímonos centrar nos castelos chamados de la Fuerza e la Cabaña. O Castelo de la Fuerza, no ángulo noroeste, é a primeira fortaleza construída para protexer a cidade dos ataques dos piratas. A súa edificación data de mediados do século XVI e foi destruída pouco despois polo corsario francés Jacques de Sores e tivo que ser reconstruída aproximadamente no mesmo emprazamento. Esta fortaleza serviu durante máis de 2 séculos como lugar de residencia aos gobernantes coloniais. Na actualidade está restaurada e alberga o Museo de Armas de Cuba. No alto da torre do Castelo de la Fuerza hai unha estatua de bronce que sostén na man esquerda a cruz de Calatrava e a giraldilla, símbolo de La Habana. Foi realizada por Jerónimo Martín Pinzón en 1631 en homenaxe a Dona Inés de Bobadilla, muller do gobernador de Soto, explorador que tentou descubrir a fonte da xuventude na península de Florida. Ao morrer, no transcurso do seu proxecto, foi reemplazado no cargo pola súa dona, que deste xeito se convertiu na primeira muller en asumir as funcións de gobernador. Conta a lenda que todos os días Dona Inés subía ao alto da torre para agardar o retorno do seu home. A estatua indica hoxe en día a dirección dos ventos e a súa imaxe aparece nas botellas dun famoso ron cubano. Fronte ao Castelo de la Fuerza, ao outro lado da baía, atópase a fortaleza de San Carlos de la Cabaña, bautizada así na honra do rei Carlos III. Edificada polos españois na segunda mitade do século XVIII, tralo período de dominio británico, foi no seu tempo unha das máis poderosas de Hispanoamérica. Cuartel do exército na actualidade foi así mesmo lugar de execución durante as guerras de independencia.
Desde la cabaña lanzábase o cañonazo simbólico que antano anunciaba o peche das portas da cidade. A finais do século XIX, a loita pola independencia intensificouse. O 15 de febreiro de 1898, unha misteriosa explosión a bordo do navío Maine, mandado polos Estados Unidos ao peirao da Habana para protexer aos cidadáns norteamericanos, matou a 266 mariñeiros. 7 días máis tarde, os Estados Unidos declaraban a guerra a España, que tivo que renunciar en menos de 3 meses á súa soberanía sobre Cuba. Dende entón, a historia da Habana confúndese coa da xove república da que se erixe a capital e máis tarde coa da loita contra a dictadura de Batista e a do movemento revolucionario. Soy el Caribe, jamás podré pisar tierra firme, porque mi vive. Amo esta isla y hoy soy el Caribe, jamás podré pisar tierra firme, porque mi vive. No me hablen de continentes que ya se han abarrotado. Usted mira a todos lados y lo ve lleno de gente. No es que tanto me moleste, pero pocos son de allí. Se fueron de allá, de aquí, y hoy arrastran esa pena de sentirse entre cadenas, que es lo que me pasó a mí. Amo esta isla, soy el Caribe, jamás podré pisar tierra firme, porque mi vive. Amo esta isla y hoy soy el Caribe, jamás podré pisar tierra firme, porque mi vive. El que nació en el Caribe goza de una facultad, al sentir su libertad se identifica y la vive, al cambiar la que lo inhibe por su mar, por su palmera, una eterna primavera y un sol que nutre su piel, va sintiendo que no es él y pierde hasta su bandera. Amo esta isla, soy el Caribe, jamás podré pisar tierra firme,